Estamos en Ribadavia, no Instituto Iaso Ribeiro, e imos falar sobre os cartéis do maltrato que realizamos aquí todos os anos. O tema do concurso era tratar de mostrar o que sofre unha muller diariamente por o maltrato de xénero. É un tema que está á orde do día, co que convivimos todos, e os profesores, pois, queren facernos sensibilizar co tema e tratámolo primeiro na aula e despois levámolo a cabo cada un por a súa conta. Nós temos que pensar en todo, no eslogan, na parte gráfica, en todo. O eslogan puxen "Non te deixes golpear", era un cartel moi simple, porque non creo que sempre faga falta violencia, xente sangrando, nin nada. Pois os cartéis axúdanos a profesora de plástica a facelos, podemos ir aos ordenadores, podemos facer collages, cartulinas, todo que con plástica. Home, as técnicas que empregamos depende, cada un, uns que se lle deben dibuixar fano a mau, outros buscan información na rede, utilizan programas de ordenador para facelos máis logrados. Depende das habilidades de cada un. Polo colexio expóñense. Se é polo concello, como foron anos atrás, poñíanos por todo Ribadavia e polas tendas e así. O meu eslogan era "Vouche dar o meu cariño", era un ramo de flores cun puño que saía polo medio, que significaba un pouco que o cariño dun maltratador non é real e non é de verdade. A xente, bueno, veos, e claro, hai xente que sí, que se dá conta de que é malo e tal, e nós o que intentamos facendo é que polo menos se conciencien. A violencia de xénero, pois, é un tema que está moi ao día e que está moi ben participar todos para axudar a todas estas mulleres que están maltratadas por os seus homes e non merecen ser tratadas así. Ben falado. Nel ponse a comida antes de comela. Prato. Poñémolo no inverno para non termos frío. Xersei. Pois como sabes? A min gústame escoitar os vellos porque sempre se aprende moito. Cando paso por Ribadavia, sempre me acorda unha vez que pasando por ali estaba un vello sentado coa súa neta e díxolle: "Non comas esa mazá que está melada". Melada quere dicir mazada. A min gustoume a palabra e senteime cabo del. Acabei falando con el e daría un pouco, el, para dicirme que alguén era indiscreto e que non sabía guardar un segredo, díxome: "E ese non garda as augas como os rapaces vellos". Que expresión máis bonita. E dalí un pouco, a neta díxolle: "Ai, que me quedou esta perna adormecida". Entón el colleuna, puxo adiante de pé, deulle unha palmada na perna e díxolle: "Desentomécete, pé, que aí ven San Tomé cun carro de toxos que che vai queimar os osos". E deulle outra palmada e mandouno correr. E a meniña ría e coxeaba. Pero San Tomé acabou obrando o milagre en poucos instantes. Eu tiven que despedirme e marchar a anotar isto que lle escondo, porque senón esqueceríame. Non hai como falar cos vellos en Ribadavia ou en calquera parte. Agur.